Perdín o avión a Barcelona e aquí estamos os dous contando as horas. Perdín o avión a Barcelona e aquí estamos os dous contando as horas. Salvemos aquelo. Estamos xuntos en esto. Busqueiche cando tocamos en Madrid e non quixestes saber nada de mí. Dixestes que abrirá ben os ollos para verche de noite. A mítica excusa de mandarme a merda sin que se note. E busqueiche cando tocamos en Madrid e aínda hoxe non sei nada de ti. Adictiva como Cádiz por Lima, poniéndome olliños, quitándome a vida. Que queres que che diga si me quixeste solo como amiga? Aquí estou con meu corazón roto por aquel raio que o rompeu naquel momento. Volvín nacer e ti non chamas. Ti non chamas, ti non chamas, ti non chamas. Perdín o avión a Barcelona e aquí estamos os dous contando as horas. Perdín o avión a Barcelona e aquí estamos os dous contando as horas. Perdín o avión a Barcelona. Perdín o avión a Barcelona. Benvidas, benvidos ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidas e moi benvidos a todos unha semana máis, un martes máis. Esta vez non foi sumando de tres, pero aquí estamos. Hoxe non está o gran Vilito, que lle toca descansar por motivos de saúde. Está ben, todo ben, pero bueno, esta semana non pode estar con nós, pero sí que está don Gonzalo. Que tal? Boa noite, como andamos? ¿Qué pasa, Darío? Pues lo dicho, una semana más, somos pocos pero valientes y como dices, Milito esta semana decidió descansar para estar pletórico para la semana que viene y que seguro que tendremos mucho que celebrar, ¿no? Pois esperemos ter moito que celebrar. O que sei que teremos moito de que falar esta semana. Empezaremos, bueno, comentando un pouco ese empate a uns que tuvemos este domingo aquí en casa ante a Real B. Evidentemente tocará falar dese próximo partido, desa visita a Barcelona ante o filial do equipo Blaugrana. E despois tamén teremos que comentar un pouco en novas, pois eso que falábamos a semana pasada, no? Ese convite que tiñamos aí ao Rincón Azteca. Buah, comentaremos un pouco que tal o pasamos, que xa adianto que mal non o pasamos. No, muy poca duda, muy poca duda. Así que nada, si quieres, eso, empezamos ya Venga. con este postpartido. Ahora mientras llega y no llega o mestre Caíña, que se unirá en un ratito a nosotros. Bueno, el partido contra la Real B, yo creo que es un partido en el que la Real demuestra, ¿no?, lo que son los filiales, ¿no? Estos equipos que tienen momentos en las temporadas en los que su talento sale a relucir y demuestran que son auténticos equipazos, y otros momentos, ¿no?, en los que se ve que les cuesta. Al final son gente joven, gente con poca experiencia compitiendo a este nivel. Y por desgracia para nosotros, yo creo que nos encontramos a una de las versiones más altas que podrían verse por parte de la Real B, ¿no? Yo no sé cómo lo viste tú, pero yo creo que es de los equipos que mejor compitieron en Espiñedo en lo que va de temporada. Sí, dende logo. Yo creo que es eso, que obviando. Salí del partido con un poco con las sensaciones, de hecho lo hablaba contigo, ¿no? De decir, yo diría que fue una parte para cada equipo. Una vez visto otra vez el resumen y leído a más gente y demás, pues bueno, tal vez pequé de optimista, ¿no? En la salida del estadio y sí que creo que, bueno, que la Real B hace un partido muy meritorio en el que la mayoría de las ocasiones fueron suyas, aunque sí que es cierto que nosotros, ¿no?, después del gol, bueno, del golazo de Iván Ramos, sí que tuvimos chances de tal vez darle la vuelta al partido. Al margen de este primer comentario, decir que, bueno, que Javi nos sorprendía con la alineación, introduciendo dos novedades, una en el medio campo, ¿no?, que es esa suplencia de Marino Illescas en beneficio, ¿no?, de Tiago, que una vez más, como ya empieza a ser habitual en esta segunda parte de la temporada, hace un gran partido con mucho trabajo, llegando arriba, muy, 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 muy serio el partido de Tiago. Y una segunda novedad que nos enteramos, ¿no?, a posteriori de que era obligada, que era la ausencia de Pibe, ¿no?, de uno de los tres de esa línea de tres cuartos tan importante para este equipo, que por lo que tenemos entendido no sabemos si era un tema de catarro, un proceso de gripe o algo similar. Esperemos que ya está recuperado. Creo que hoy en Twitter, por lo que pudimos ver, ¿no?, dio señales de vida y parece que está todo bien. Con respecto al partido en sí, pues lo dicho, ¿no? Un partido en el que la Real hace un partido muy, muy serio. Yo destacaría tanto a Marín, ¿no?, el autor del gol de la Real, como al número 10, Gotti, si no me equivoco, es el chico. Me parecieron dos jugadores espectaculares que asumo que estarán en dinámicas de primer equipo, subiendo y bajando, y que más pronto que tarde los veremos en fútbol profesional. Con respecto a nuestro equipo, pues lo de siempre, ¿no? Un día que, bueno, que cuando no puedes ganar, bueno es empatar, y así fue otra vez, ¿no? Un par de chispazos, un par de ramalazos y +1. Estamos un puntito más cerca del playoff, que hay que ser siempre optimistas, y seguimos en la pelea. Sí, como ti decías, un partido moi igualado que eu diría que, bueno, como comentábamos antes, no, dos mellores equipos. Que pisou Espiñedo esta temporada, e aparte un equipo que veu a propoñer, xa non a nivel físico, a nivel estructura táctica, veu a propoñer e a dominar o partido desde o primeiro minuto. En Espiñedo ben sabemos que é moi complicado. Sí que é certo que para min, tuve escoitando a roda de prensa do entrenador rival, que ahora mismo foi o meu nombre, e bueno, nada, comentaba que fixo unha visión moi boa do partido. Comentaba que un partido de ida e volta onde os dous equipos quixeron xogar todo o posible a nivel ofensivo e creativo e que despois que o dominio do partido foi bastante alterno, no? Eles saliron moi ben os primeiros 15 minutos, despois o Arenteiro parece que se enchufou un pouco máis no partido, era o Arenteiro o que dominaba, e ata que posiblemente cando mellor estábamos nós chegou o gol deles, no minuto un pouco antes do descanso, no minuto 40 máis ou menos, 38. E nada, que dicir que nada máis empezar a segunda parte, no minuto 2 ou 3, esa xenialidade de Iván Ramos a nivel individual que falla un golazo e, como a quen di, empeza outra vez unha segunda parte de cero. Un empate, prácticamente se repetiu o do primeiro tempo, non? Dominios alternos, moitas ocasións por parte de ambos equipos, que sí que estou de acordo co que dicía o míster da Real Sociedad B, que posiblemente a Real tuvo ocasións máis claras, pero a nivel ocasións máis ou menos o partido estuvo moi parejo e púdose decantar pa un lado ou pa outro. En este caso, pois simplemente quedou en tablas. Sí, hombre, desde luego que ocasiones tuvimos los dos equipos, ¿no? O sea, se me vino a la cabeza un tiro desde fuera del área, ¿no? Que creo que es de Germán, que hace el portero de la Real una parada de muchísimo mérito. Tenemos un par de contras, pues eso, en la primera parte Álvaro Ramón tiene dos o tres llegadas de muchísimo peligro, que pone un par de centros, en una prueba a disparar. Después, bueno, también está la jugada de Alex Cardero en el área, ¿no? Que en directo todos pedimos penalti. Una vez vista la repetición, es un piscinazo terrorífico que visto lo visto, bastante suerte fue que no le sacasen amarilla al bueno de Cardero, que bueno, que al margen de la broma y de esta jugada hace un partido muy, muy serio, hace un partido en el que le da muchísimo, muchísimo vuelo, ¿no? A esas subidas de Álvaro Ramón y poquito más, ¿no? O sea, volver a destacar a Diego, o sea, porque igual que aquí en su día, ¿no? Se comentó el tema de que debía existir un debate en la portería, dado el nivel de Pablo Brea. Bueno, pues sí que llevamos unas semanas y este fin de semana fue un día más en el que Diego demuestra que, bueno, que la titularidad no es una cuestión de costumbre, sino que es una cuestión de mérito, ¿no? Sí, como diste, Diego fixo como é costumbre, digamos, na maioría dos partidos de Diego, paradas que prácticamente salvaban o equipo, e sí que recordo un par delas de moito calibre, non? De estas paradas que dan puntos, como diste, que dan puntos e que un porteiro ten que estar enchufado sempre e en este caso pois ben se veu que Diego sí que o estaba. Sí. Y si quieres ya por ir cerrando, ¿no? Este breve análisis sobre el partido contra la Real B, me gustaría a ver si me sabes colocar, ¿no? Que no sé si lo hablé contigo, bueno, con mis colegas con los que está viendo el partido y tal, lo hablamos. El gol de Iván, ¿en qué ranking lo ponemos de los goles que vimos este año? Porque mira que vimos buenos goles este año, ¿no? Se me ocurre el de Pibe, que para mí es el uno. No tanto por la ejecución, que también, sino por toda la jugada, ese centro con el exterior de Marquitos. Se nos venía a la cabeza también la chilena de Manín, pero es que en ese top 3 igual hay que meter esta barbaridad de Iván, ¿eh? Sí, non sabería, ahora non se me ocurren, é que o único que se me ocurre así que me gustase máis que ese é o de Manín, eh? O de Pibe, a cal te refieres tú? Centro con el exterior de Marquitos, gol de chilena de Pibe. É que top 3, esos tres. Non me acordaba dese. Buah, es que Entraría en ese Iván, top 3. Que ya te digo, no sé si son dos caños o es un caño y un recorte, pero vamos. No, son, o sea, dous caños, jugada, son dous caños. Son dos caños. Es que es una jugada increíble, de muchísimo mérito. Además, hombre, un jugador al que nosotros tiene muchísimas virtudes, ¿no? Pero que siempre se dice que es un jugador más de llegada en velocidad, de romper hacia afuera para colocar centros, ¿no? Y hace una jugada más propia de, pues eso, de Pibe o de Chacón, ¿no? Que son jugadores que más técnicos, que buscan más en los espacios así más reducidos y tal, y coge el tío y lo que veníamos hablando estas semanas, ¿no? Que Iván, juegue mejor, juegue peor, es un tío que siempre, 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 siempre suma. Y se lo tomó en serio y tanto que sumó, ¿no? Sí, a verdad que Iván creo que está indo de menos a máis na temporada. Estamos vendo que nos últimos partidos, incluso cando non, o sea, cando non está salindo titular, está aportando moitísimo. E xa o viñamos dicindo, no? Que non nos extrañaría nada que empece a ganarse titularidades, porque cada vez que salía sumaba moitísimo. Que dicir xa do último partido, que para min foi o dos mellores, sobre todo en ataque, e xa arranca a segunda parte con semejante golazo e creo que hai que ter moita confianza nun mesmo para facer esa xogada. Sí. Espectacular. O sea, totalmente espectacular. Y ya si quieres, por cerrar, esta vez sí que sí, que ya dije que íbamos a cerrar un par de veces, no sé si, bueno, si estaría bien comentar, ya que en el directo creo que fue bastante sonado, ¿no? Que hubo un par de polémicas arbitrales, ¿no? Y yo sí que es cierto, de hecho en el coche lo íbamos comentando, ¿no? Que teníamos la sensación de que el árbitro en todas las jugadas grises había pitado a favor de la Real, íbamos enfadados, ¿no? Con ese posible fuera de juego en la acción del gol de la Real Sociedad, que bueno, que por lo que tenemos entendido, ¿no? Es el propio Germán el que después acaba reconociendo que es él, si no me equivoco, el que se queda enganchado y que creemos que no hay fuera de juego. Lo que pasa que, bueno, nunca lo sabremos, dado que la línea que tira la retransmisión televisiva es en diagonal. Entonces es imposible, ¿no? Desde luego, cuando uno ve la repetición parece que hay un fuera de juego por, no sé, por 4 metros de distancia. Pero bueno, simplemente comentar ese tema de la polémica, tanto en esa jugada como en el posible penalti que se pide sobre Alex Cardero, que ese sí que nos mojamos aquí, al menos este que habla, una vez visto el resumen, que no es penalti y que no acabo de entender muy bien por qué teniendo al jugador en el suelo no intenta rematar e intenta forzar ese penalti. Indo un pouco por partes, despois do, digamos, do gol da Real, que ven precedido dun posible fora de xogo que a verdade é que Espiñedo aí apretou, non sei, facía tempo que non vía a grada tan cabreada nese sentido. Sí que é certo que en directo a maioría de xente que o viu que lle parecía fora de xogo. Outra cousa que apuntaba todo o mundo era que o línea estaba moi mal colocado, que estaba moi un par, 2, 3 metros por diante do defensa e que o pillou pois en mala posición. Eu sí que é certo que non vin xusto no, bueno, inda que o vira, o sea, eu estaba no fondo e imposible ver ese fora de xogo, porque no caso de ver fora de xogo ten que ser por moi pouquiño. Despois na repetición que ofrecen desde FFTV, incluso na galega, pois é que é imposible velo, porque basicamente a toma no momento do pase corta polo medio campo e non se ve a posición de Germán, que é o que habilitaría en este caso fora de xogo. Entonces, pois nada, queda a duda, a verdad que non o sei, non o puiden ver na repetición. Que é fora de xogo, non é fora de xogo? Pois non sei, sería de selo sería por moi pouco, de non selo sería, o sea, non sería por pouco. Entonces creo que eso pode quedar máis nunha anécdota, porque pode ser un error, pois, digamos que pasable. O que sí que é certo que despois sí que se viron accións moi, non sei como explicalas, non? Como dicías tú, nesas xogadas grises onde sempre está a duda de si é falta, non é falta, de si é tarjeta, non é tarjeta. Sempre caían para o mismo lado, incluso o árbitro hasta con certa chulería ou prepotencia encarándose con xente, bueno, con aficionados do Arenteiro, así bueno, con actitude de ser protagonista, non? Que estamos vendo que nesta categoría é bastante peculiar e habitual. E nada, comentar eso, sí que é certo que a xente estaba moi, moi, moi cabreada co árbitro, e nada, eu simplemente, o sea, a mí o que máis me cabreou era eso, que en xogadas sin, o sea, digamos, o baremo de medir tarjetas, por exemplo, sin ningunha coherencia, sacalle unha tarjeta esquerda na primeira parte así sin vir a conto por un agarrón que, non sei, era decisións que para un lado era unha cousa, tiñan un baremo e para outro lado tiñan outro. Eu creo que sobre todo eso que cabreaba a xente, non? Sí. Yo creo que al final, ya en frío, ¿no? Y pudiendo ver repeticiones y demás, sí que puede ser que esas dos jugadas que parecían más sangrantes, ¿no? No resultan que, bueno, que están bien pitadas, ¿no? Pero después sí que es eso, ¿no? En la cotidianidad, ¿no? En el juego, en el transcurso, era como que daba la sensación eso, de que cada choque al mismo lado, cada toquecito, boom, boom, era una tras otra. Y después nos olvidábamos, entonamos el mea culpa, ¿no? Pero creo que debe haber una mención, ¿no? A los cambios, ¿no? de Javi en este partido, porque yo no sé tú, pero al margen de la vuelta de Magic Alonso a los terrenos de campo, ¿no? Que vuelven a sonreír los niños, ¿no? Con esta vuelta de Marquitos, sí que tengo la sensación, no sé si la compartes, de que puede ser el momento de la temporada más importante, en el sentido, ¿no? de que en estos últimos partidos va a ser cuando veamos dónde realmente va a quedar el equipo. Y puede ser el momento de la temporada en el que tengamos a priori más jugadores disponibles que puedan sumar. O sea, ahora mismo tenemos, pues eso, dos centrales a un nivel extraordinario y Vitra siendo suplente, ¿no? Que parece que se va recuperando poquito a poco. Tenemos pues a Tiago enchufadísimo, a Esquerdo enchufadísimo, y tienes a Marino, ¿no? Que parece que después de esa pequeña lesión también está volviendo poquito a poco. En la línea de tres cuartos, bueno, si contamos como titularísimos, ¿no? A Chacón y a Pibe, que parecen los dos intocables. Después a mayores es que en este momento, pues eso, tienes a Cardero, tienes a Iván Ramos a un nivel extraordinario y sumamos ahora también a Marquitos. Y en la delantera tenemos ahora mismo, pues eso, a Cristian, que bueno, que el otro día sí que es cierto que hace un partido, bueno, regulero, también en el sentido de que, claro, es un delantero que entra poquito en juego, ¿no? Es un delantero más rematador, más de área, y al no tener mucho volumen de centros y de llegadas, pues entiendo que se le hace cuesta arriba al partido, ¿no? Pero que bueno, que viene sumando goles y puntos. Y tenemos también a Manín, que los minutos de Manín el otro día, o sea, yo estoy seguro de que los centrales de la Real B a día de hoy siguen soñando con Manín porque, hablando mal y pronto, fue un dolor de huevos. Sí, como comentabas tú, non? Comentar a volta de Marquitos con unha grandísima ovación en Espiñedo, falaban hoxe, despois de 127 días tras ese, iba a dicer gran día que pasamos en Lugo, pero como comentaban, creo que era mínimamente Caíña outro día, foi un día de pros e contras, digámoslo así, no? A vitoria histórica en no Anxo Carro e a fatídica lesión de Marquitos. Eso mismo, acaba de colgar o Arenteiro fai uns minutos unha imagen de Marquitos que poñía 127 días despois, pois aí o temos. 127 días despois volveu Magic a pisar o verde de Espiñedo e nada, eu creo que unha grandísima nova para o Arenteiro recuperar un xogador como Marquitos que prácticamente estaba sendo indiscutible no once de Javi. E como decías tú, despois pois recuperar efectivos, ahora mismo arriba, por exemplo, comentabas o partido de Cristian, non? Sí que é certo que neste partido pois estuvo un pouco máis desaparecido, quizáis polo tipo de encontro que se estaba xogando. E Manín sempre está aí, Manín sempre, como diste, un rompehuevos das defensas rivais, e nada, a verdad que un privilexio, ojalá poder contar con máis, como xogadores como Cruz, que nesta temporada non pudo nin debutar, evidentemente xogadores como Curro, que xa esta temporada non o veremos, pero parece que tamén vai todo encamiñado, e que nada, cantos máis mellor, o que falábamos outro día, no? Os tres próximos partidos posiblemente indiquen o rumbo do objetivo principal do Arenteiro a final de temporada. Cantos máis efectivos podamos ter pa esa rotación do 11, pois mellor. De momento, primer partido, empate, un puntiño. Se queredes para rematar con este análisis do que foi o empate, podemos recibir, dame un segundiño, podemos recibir con nós O mestre. Non sei se está o mestre xa disponible. Bueno, pois podemos recibir con nós a don Manuel Caíña. Hola, moi boas a todos. Que tal, como andamos? É que andamos, perdonade pola tardanza, pero bueno, é o que ten traballar, non? Chego a estas horas intempestivas. Pero Bueno. sí. É que como viches o? Estuvemos falando un pouco do partido do outro día. Non sei se queres comentar algo de como viches tú o partido, Hugo. Pois partido un pouco pois de sol e sombra, non? Parece que foron de un tobogán. Foi igual catro partes bastante diferenciadas do Arenteiro, un dominio inicial bastante, bueno, non moi superior, pero bueno, tiña bastante ben controlado a Real B, salvo eses tiros desde fora da área, eles tampouco eran capaces de ter ocasións claras. Dábame, non sei se estás de acordo, dábame a sensación de que o do Arenteiro levaba un pouco máis o peso do partido, a segunda parte xa cara ao treito final sí que poderon escapar os tres puntos de Espiñedo, pero tamén é certo que o toparse o empate tan pronto na segunda, sí que tuvo máis, pois, non sei, máis presencia no outro campo, xogouse moito máis na portería do fondo das tropas que na de Asun, por explicarnos. Pero houve alternativas, non? Pudo caer o partido pa calquera dos lados. E, bueno, asistimos a un creo que un dos goles da tempada, non? O de Iván Ramos, que creo que vai salir en todos os zápines da tempada 23-24, creo que vai ser difícil superalo. Esa portería parece que está tocada por unha varita, porque é na mesma na que Manín fixo aquel gol de chilena ao Tarazona. Entón, bueno, non moito máis. O Arenteiro presentábase xa sabendo o resultado da Ponferradina, dos perseguidores en Espiñedo ás 7 da tarde, e, bueno, cando non podes ganar, pois sempre é mellor empatar. Mirando a clasificación hacia arriba, pois recortamos de un punto aos postos de playoff, mirando hacia atrás, pois recórtanos dous unionistas na pelexa pola Copa do Rei, e sen máis, unha semana máis e a seguir. Exactamente. No quería dejar pasar esta nomenclatura que acaba de proponer o mestre de fondo tropas, fondo Asun. Bueno, cuando vuelva Milito, Darío, tenéis que poneros ahí con el cancionero. Algo hay que generar ahí porque creo que acaba de encontrar o mestre una veta de estas de chocolate, de oro, increíble. O sea que no quería Estaría ben saludarse dun fondo a outro. Hola, fondo Asun. Eso es. O sea, sería glorioso. Imagino que bueno, resposta. Que al margen de la comedia, vaticinábamos todos o casi todos, ¿no? Que lo hablábamos por el grupo, ¿no? Que tenemos entre nosotros, que no esperábamos una gran entrada debido, ¿no?, a la hora, el clima, etcétera, etcétera, y que Espiñedo respondió muy, muy bien. Muy buen ambiente, fue uno de esos días, ¿no?, en los que Espiñedo apretó al árbitro, apretó al rival, animó a su equipo y, bueno, simplemente decir que ojalá de aquí a final de temporada sea la tónica habitual porque fue una chulada Espiñedo. Sí, moi extraño. Da verdad que a tarde tampouco é que acompañara nin o horario. E, sin embargo, a xente respondeu moi ben. A tribuna prácticamente chea, ao redor do campo, pois, bueno, o que falamos, que eu xa te digo, especulábamos con que iba a haber 600 personas. Por todos os condicionantes que se estaban dando. E, sin embargo, pois, a verdad que unha sorpresa grata, sí. Y ya cuando vimos que tal vez no llegaba ni Milito debido a cuestiones de intendencia, ya dijimos: "Bueno, claro, si ya no está ni Milito, que cierren Espiñedo y nada, o sea, +3 para la Real y seguimos, ¿no?" Bueno. Se non está Milito, nos presentamos. Eso pasou fai un par de semanas no bar, eh? Ah, sí, tamén, non? Pois Total, total. Milito vive, la lucha sigue. Bueno, desde aquí mandamos un cariñoso saludo e que se recupere pronto, que está convaleciente. Me imagino que xa o nomeastes. Sí, xa Algo comentamos ao principio deste maravilloso podcast. Nada, pois podemos comentar, se queredes, falar un pouco de como queda a clasificación. Hostia, esta non é a clasificación actual. Que pasou aquí? Nos falta aí una jornada. Sí. Dádeme un segundiño, que debería estar no tempo de xa. Aí estamos. Pola nosa conta non cambiou moito, no sentido de que seguimos unha semana máis na sétima posición, pero ahora sí estamos a 6 puntiños digamos, do playoff, 6 puntiños da Ponferradina a falta de xogar contra eles. En Espiñedo. En Espiñedo. Sí, en 3 semanas. O 21, creo. 21 de abril. Sí, creo que ahora son dos desplazamentos fora, os dous de Barcelona, e Barça B e Cornellá, e recíbese a Ponferradina. Y después el Depor, que es el último, ¿no? E despois o Depor en Riazor, o último do mes, o 28 deste mes. Sí, podría, non apostaría, pero sí, non vamos desinformar, pero creo que sí. Sí, o último de abril é o Depor seguro. Sí. Bueno, pois xornada clave, pero bueno, todo a expensas destas dúas salidas, destes 8 días en terras catalanas. Que os resultados dos últimos, pois unha de cal e unha de arena, unha derrota con Nastic na primeira xornada e unha victoria co Sabadell fai 15 días. Veremos que se pode rascar pois en Cataluña. A ver, sí, vai ser importante. Estaba viendo yo, estaba el Lugo, ¿no?, persiguiéndonos justo, entonces entiendo que para la Copa del Rey teníamos un +3 y ahora mismo tenemos un +2, ¿no? O sea, nos recortaron un puntito en la lucha por la Copa del Rey y al mismo tiempo nosotros recortamos un puntito a la lucha por el playoff. Sí. Correcto. É o que falamos, sí. Bueno, recortou Unionistas, o que non recortou foi o Lugo, que tamén empatou. No, perdeu o Lugo. Sí, Perdeu. no, perdió 2-0, perdió 2-0 contra la Cultural, precisamente. En León. Eso Claro, es. antes, é o que di Gonzalo, antes temos un margen de 3 puntos por encima do Lugo e hoxe temos un margen de 2 por encima do Unionistas. Exactamente. Eso es. Eso es. Pero bueno, yo creo que hay poca duda, ¿no? Luego ya en la previa, ¿no?, del partido contra el Barça B, yo creo que, bueno, que los dos equipos, tanto Arenteiro como Depor, nos haremos sendos favores, ¿no? Yo creo que el Depor ganará a Unionistas y Arenteiro ganará al Barça B y seremos todos muy, muy felices. Que va, xa vimos ahora que sacamos a colación o tema do hashtag este vergonzoso dos nenos este. Bochornoso, dirías. Ah, é borchenoso, algo que diría Cañita Brava, é borchenoso. Vamos a ver, o Depor ten que centrarse en ganar o seu partido vamos a ver, en que mundo estamos que está esperando o Twitter deportivo a que o Arenteiro lle faga un favor no mini estadio? Porque estamos locos. Esta xente, vamos a ver, de que piñeiro caeu? Vamos a ver. Que se centre en ganar o Salamanca e punto. Vamos a ver. Facendo memes e carteles e Godzilla, vamos a ver, pero vamos a ser serios, hombre. É o que di outro, son catro comedoritos ali, pois aburridos co teléfono, porque non había clase hoxe pola tarde en cuarto da ESO. Pero vamos a ver. No, hombre, no, non vale todo. A xuventud non pode ser excusa para todo. Vamos a ver. No, hombre. Queredes comentar, o sea, pasar a comentar entonces esa previa do Barça B Arenteiro? Sí. Vamos ya, si queréis saltamos ya, ¿no? Con la previa. Veña, Sí, pois aí sin problema. vai. Previa do próximo partido. Hostia, ahora pillou o horario, o sábado, non? O sábado ás 8, pode ser. Pode ser, sí. No, Bueno. no, es domingo a las 7, si no me equivoco, o domingo a las 5. Bueno. Domingo a las 7. Metemos. Porque Sí, Sí, porque es, si no me equivoco, el domingo a é domingo las ás 7, 5 sí, é domingo es ás el 7. Depor Unionistas y según termina el Depor Unionistas, el Arenteiro, bueno, el Barça B Arenteiro. Sí, Correcto. exacto, que se imos xogar sabendo o que fixo o Unionistas. Que o que o faga o Depor nos dá igual. Bueno, habla por ti. Yo creo que aquí Como decía un gran capitán de certo grupo de WhatsApp, aquí solo Arenteiro. Exacto. Ostras, o sea, non quería dicilo así, pero sí. Pasamos entonces a esa previa do que será o Barcelona B, o Barça B en Cataluña, Barça B Club Deportivo Arenteiro. Pois aí estamos, este domingo ás 7, como comentamos agora, afrontámonos a un dos gallitos da categoría, o segundo clasificado a falta dun puntiño para ese liderato, o Barça B, para mí, un dos equipos máis regulares podría ser da categoría. Aí o temos. Non sei como vedes este partido. Decían que se baixaban a medio Barcelona, a medio primeiro equipo para o partido, que non. Bah, Pues recordemos que hai parón en la Liga este fin de semana pola final da Copa do Rei. Sí, pero non creo que Márquez se arriesgue a convocar xogadores que teñen dinámica de primeira plantilla a que se lesionen. E máis, diría que habría coller este partido con moitas pinzas, van xogar os deste fin de semana. Eu imagino que o Barcelona ten un calendario cargadísimo, o primeiro equipo, e non creo que arriesgue primeiras espadas, ne, para un partido que ni siquiera contra un rival directo en Barcelona. Se fora contra un Depor, pues mira, hasta podrías especular por aí, pero non creo. Hombre, desde luego sería muy, muy sorprendente, lo dicho, ni fuera contra el Depor, ni contra el Nastic, ni contra nadie. O sea, al final, los jugadores del Barça B que están en dinámica de primer equipo están siendo importantes. No sé, arriesgar a perder a un jugador que está teniendo minutos cuando, pues bueno, tienes la Champions ahí y tienes pues la Liga, bueno, muy, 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 muy complicada, pero bueno, entiendo que Estás xogando ese segundo posto, non te podes relajar hasta que sea matemático. Claro. Coño, y que supongo que estamos hablando del Barça, ¿sabes? No creo que sea con todo el máximo respeto, ¿no? Al Girona, que pueda decir: "Bueno, a mí con hacer Champions me llega". Tal. No, yo entiendo que el Barça intentará pelear de aquí o sea, las jornadas que quedan e intentar hacer más tres para tratar de meterle algún tipo de presión al Madrid. Entonces, bueno, No, é pola Supercopa, que é moita pasta tamén. Entre o segundo. Sí, E que despois, O sea, a mí, desde logo. Despois o Barça é un clube, é un equipo que o que busca é sacar os xogadores da canteira. E para eso sabe que ten que metelos e sobre todo ahora neste final de temporada, que incluso hasta poden xogar con menos presión, pode ser unha época do ano para darlle máis, bueno, pois máis ritmo a esos xogadores e conseguir subilos para o primeiro equipo definitivamente po ano. A única duda que pode haber por aí é o chico que está xogando de lateral esquerdo, que xa debutou en algún partido. Font. Héctor Fort, en San Mamés, creo recordar que xogara en Copa ou en Liga, non estou seguro. Fixeron un gran partido e agora con Cancelo sancionado e Valdé lesionado, é o que vai ser titular en Cádiz no seguinte partido do primeiro equipo. É o único que pode entrarse un pouco que podría ser a duda, ou incluso Marc Casadó, tendo en conta as baixas no medio campo de, bueno, de Pedri, de Jong, Gavi, bueno, todas estas conocidas. Son os dous únicos que creo que podrían subir ou baixar, porque o resto con ficha do filial ningún. Fermín, Lamine Yamal, toda esa xente, esa non vai baixar ao filial, nin de broma. O sea, me parecería ciencia ficción. Hombre, no sé, di tú que todo puede ser, ¿no? En esto del fútbol, pero me parecería, pues eso, ciencia ficción. En cualquier caso, pues bueno, volviendo, ¿no?, a lo que comentaba Darío al principio, ¿no? Nos enfrentamos a un equipo que está demostrando que es un auténtico equipazo, un equipo que ya vimos esta semana pasada, ¿no?, que se pone 2-0 o 0-2, ¿no?, en contra en un campo como Tajonar y es capaz de darle la vuelta, que tiene al máximo artillero de la categoría y que, bueno, yo creo que nos va a plantear un partido muy, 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 muy duro. Vai ser dificilísimo. É un partidazo, é precioso, vai ser precioso de ver pola tele, xa solo polo nombre, pola proyección dos xogadores que ahora mismo están no Barça B, porque a verdade é que parece unha generación impresionante. Estamos falando dun Marc Guiu que xa debutou o primeiro equipo e xa meteu gol, estamos falando do, como se chama o central este, o Mika Faye, que xa ven, creo que tamén ven da Copa África, de xogar, estamos falando de Noah Darvich, campeón sub-19, capitán con Alemania, sub-19 ou sí, sub-19, que foi o Mundial ahora en Navidades. Estamos falando dunhos rapaces cunha proxección que, como moitos, se tenían que torcer as cousas para que seis ou sete destes non os vexamos próximamente en primeira división, ben no Barcelona ou ben cedidos noutro equipo para foguearse, cunha dinámica ganadora impresionante, non sei cantos partidos levan seguidos ganando, este partido Van 11 sin perder. Cuidado. Sen perder, unha salvajada. Que nosotros que seguimos esta categoría de diario, sabemos lo dificilísimo que es y lo igualado que está todo en esta categoría. Hacer 11 partidos sin perder es una auténtica burrada. Que si no llega a ser porque el Depor está también intratable en estas últimas 10 jornadas, lo lógico es que el Barça B ahora mismo también, pues oye, que estuviera líder en solitario con relativa distancia, ¿no? Porque está siendo, pues eso, espectacular. No, sen os números do Depor, o Barça B estaría líder a 10 puntos. Sí. Es que es. Sí, que de feito levan unha dinámica moi, moi, moi parecida en canto aos últimos, non me acordo se eran 12, 13 partidos, que o 10 partidos levaban casi a mesma puntuación, eso, salvo algún empate, algunha derrota, tal, pero a verdad que é unha salvajada, por eso decía que me parecía un equipo super regular, contando de que non sole ser o caso dos filiales, no, os filiales, estamos vendo o Celta B arrancou moi ben, despois sempre teñen un baixón dunhas jornadas, volven enganchar unha racha de 3, 4 partidos, estos solen ser os equipos filiales nesta categoría. Sin embargo, o Barça B sempre mantuvo bueno, digamos, unha línea de equilibrio, no? Sí que é certo que nestas últimas jornadas pois é unha animalada a de puntuación que está facendo. Outro día no último partido perdendo 2-0 no minuto 40 fora da casa, é capaz de poñerse 2-1 e nos últimos 5 minutos darlle a volta ao resultado e gañar o partido, no? É un equipo moi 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 complicado, que saben co que xogan, que levan xogando prácticamente desde pequenos a maioría xuntos e que veremos. Hai bastante do que falar, no, nesta previa, pero penso que o Arenteiro vai ir moi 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 motivado ali a Masía. Penso que De hecho, estaba máis motivado do que pensamos. Pero Sí, de hecho, estaba mirando ahora justo, ¿no? Ya por curiosidad esta racha y si no miré mal, ¿no? Porque estaba mirando así ahora en el móvil, el último equipo que le gana al Barça B es el Arenteiro. Ese 2-0 en Espiñedo, en el que, bueno, claro, yo tampoco estaba siguiendo tanto al Barça B, en aquel momento no estaban tan punteros y yo salí de Espiñedo, no sé cómo salisteis vosotros, diciendo: "Hombre, hay jugadores que tienen cositas y tal y no sé qué", pero no me parecía la barbaridad que están haciendo. No sé vosotros si os acordáis de aquel partido, de con qué sensaciones salisteis del campo, pero quiero recordar que fue uno de los mejores partidos del Arenteiro de este año en Espiñedo, ¿no? En cuanto a superioridad y demás. Sí, a verdad que o Barça B en Espiñedo foi un partido típico de filial un pouco tierno. Tal cual. Pero tamén acusaba bastantes baixas. O 11 que sacou en Espiñedo non vai ser o do este fin de semana no mini estadio, ni moito menos. Vai haber catro ou cinco primeiras espadas, xogadores xa contrastados e xa debutantes do primeiro equipo que van salir da partida en Barcelona. Non vai ter nada que ver. Si, eu recordo o que dis. Sí que me pareceu un equipo bastante inxenuo, foron unha tarde un pouco de chuvia, o campo non estaba moi ben tampouco, bueno, isto tampouco é novedad, non? O campo sigue sendo unha Nunca está bien, non? Pero sí que o Arenteiro ganara aquel partido, non vou dicir con moita suficiencia, pero tampouco pasara grandes apuros. Eso es, eso es. Fue uno de esos días en los que dices: "Pues mira, +3, merecido, sin mayores problemas, sin mayores riesgos". Entonces, la verdad que bueno, que ojalá, ¿no? Volvamos a repetir un partido así y podamos volver con el +3. Que no sé qué opináis vosotros, pero yo creo que Javi va a ir a Barcelona a plantear un partido de tú a tú, un partido valiente y un partido en el que vamos a intentar ir a por ellos, ¿no? No sé cómo lo veis vosotros. Sí, eu creo que o Arenteiro vai ir polo partido. Creo que é un destes partidos onde o Arenteiro vai querer demostrar por que está nesta categoría e por que está nesta posición. Non sei por que me pica aí o corpo que os xogadores van a salir a morder, van a salir porque o Barça vai estar xogando todo. Creo que moitos están pensando igual, bueno, o Arenteiro casi, como é quen di, objetivo zanjado, a ver se se mete na Copa do Rei, pero, bueno, como que está moi cómodo ahora mesmo xa na categoría, no? Para este tramo final. E penso que os xogadores e Javi e o equipo técnico van a querer ir a por o partido e penso que van a salir a morder. Ojalá non me equivoque, tamén cho digo. No, eso, vamos a ver, eso seguro, que intentarán plantear un partido para negarlle a pelota ao Barça B e defenderse con ela, ter as posesións máis largas posibles para que o Barcelona non teña o balón, eso seguro. Ahora, que o consigas xa vai ser outra cousa. Exactamente. Vamos a ver, ir a Barcelona e quitarlle a pelota a un filial dun Barcelona complicado, a priori incluso no papel. Ahora, se eres capaz de conseguilo, vas ter moito andado. Se eres preciso, se eres intenso na presión tras pérdida, se eres preciso con balón, e o balón circula, e tes eses días que algunhas veces ten o Arenteiro de que voa o balón dun lado a outro, pode ser facer moita pupita ao Barça B. Ahora, hai que facelo, e non é fácil. Non vai ser nada fácil. Sí. Está claro, ¿no? Pero por retomar, ¿no? Tanto el comentario de Darío como el tuyo, yo creo que este equipo viene demostrando estos últimos años, ya no digo tan siquiera en esta temporada, en estos últimos años que se crece en los partidos grandes, ¿no? Eso. Esa sensación que tiene el artero, ¿no? De viene a la Copa del Rey, no sé qué, patatín, patatán, o viene ese equipo grande y dicen, no sé, como que salen disfrutones, no sé si me explico. Yo no sé qué pasa ahí, que si es por cómo son los jugadores, si es lo que están planteando este cuerpo técnico, yo no sé qué es exactamente lo que pasa, pero yo tengo la sensación de que, y aún por encima, jugando contra todo un Barça B, ¿no? Con la repercusión que eso tiene. De hecho, veía por Twitter, no sé si luego se cumplirá o se hará o no, pero que había un llamamiento, ¿no? De la afición del Barça a llenar el mini estadio. Bueno, no sé si sigue siendo, no sé si sigue llamando el mini estadio Johan Cruyff. O donde. Ajá, el Johan Cruyff, ¿no? Y planteaban, ¿no? Hacían como un llamamiento a llenarlo, ¿no? Entonces, yo te digo que si se plantan estos 11 tarados de verde allí, ven el campo lleno, ven que hay dos o tres figuritas y Xavi no sé qué en la grada tal, te digo yo que coge pibe una diagonal de estas de 30 metros, la enchufa a la escuadra, flipamos todos y a por el playoff. É que eu o que dicías tú, non? Que creo que non sei por que me dá que a sensación de que se van a crecer. Este partido, estamos vendo que está collendo moita repercusión xa non polo que significa en sí o Barça B, porque está chegando a estas alturas como posible campeón da categoría, o sea, como candidato polo menos. Estamos vendo, bueno, supoño que comentaremos agora ese llamamiento, aparte do que hubo por parte do Barcelona, que, bueno, eu vin algo, pero tampouco sei se se lle pode chamar llamamiento ou non sei, é que non sei se foi un periodista o que o puxo, pero parece que na zona norte de Galicia hubo contraataque e nada, estamos vendo que nos están caendo ahora por todos lados, no? Desde Cataluña, desde Tarragona, desde o Barça B, desde Coruña, desde non sei se algún se vai apuntar máis á festa, pero No, pero seguro. Sí, no, para rematar, creo que está collendo unha dimensión bastante grande o partido e que creo que neste caso vai beneficiar o Arenteiro porque o repetimos, os xogadores canto máis importante é o partido, máis nos demostraron que máis se crecen e así o demostraron no verde. Sí, por dar unha pincelada eso que dis. Recordo que aí atrás comprobei as estadísticas de cando o Arenteiro xogaba contra o farolillo vermello da clasificación e ten uns datos horrorosos. Creo que ten unha victoria, tres ou catro empates e dúas ou tres derrotas. O sea, non é capaz de sumar de tres contra o colista, pero, sin embargo, sí que é capaz de, a pesar de, aunque non gane todos, evidentemente, pero sí que é capaz de dar unha grandísima imaxe contra os rivales a priori de playoff. Entón, compro o que dicides vos, e Gonzalo, sobre todo, de que estes chavales o ver o que, cámara, luces e foco, véñense moi arriba e son capaces de regalarnos unhas grandísimas tardes. Por recordar fai pouco aí o xusto antes do partido do Barça, pois en Ponferrada, non? Que a pesar de que remontou a Ponferradina no desconto, o Arenteiro ofreceu unha imaxe increíble, meteulle un meneo. Entón, pois, tomando como mostra ese partido, pois podemos, non sei, podemos predecir ou imaginar que con toda a repercusión que está collendo, que con todos os aficionados do Barça con mono de ver o Barça, que non van poder ver o primeiro equipo esta xornada, son capaces de presentarse no Johan Cruyff con todo o deportivismo dando o coñazo, con que lle rasquemos algo ali en Barcelona e tal, o partido pode coller uns tintes, non sei, antolóxicos. Voy a hacer una pregunta, Kai. ¿Tú crees que los servidores de FFTV están preparados para lo que se viene este domingo a las 7 de la tarde? Buah, madre mía, estamos dando un hype aquí. Es que, Bueno, non sei, non sei se pasa pola Telegaita. Entiendo que no, al ser fuera. Igual por TV3. No, pero Pois creo que hai unha, non sei se é TV3, pero hai unha página catalana que creo que pasa os partidos dali, eh? Ahora que o dixeches. No, yo entiendo que TV3. Está en el mismo paquete que TVG, ¿no? Y que dará los partidos de. Algo vin outro día en Twitter e creo que os equipos catalanes creo que lle retransmite os partidos, eh. Yo ya te digo, mira, es que va a estar la Peña del Barça, Depor, Nastic, más toda la parroquia verde. Lo dicho, vamos a tirar los servidores de FFTV, se va a cortar y cuando vuelva el partido va a ir ganando el Arenteiro 0-3 con triplete de Manín Gonzaga de Laje. ¿Cómo lo veis? E dentro de unha semana, a enquisa xeral de medios verán a audiencia do sábado. Gran Hermano, Documentos TV e terceiro o Barça B e o Arenteiro. Así es. 3 Así millóns es. de espectadores. Bueno, a raíz un pouco desto, para contextualizar, porque igual hai xente que non está en Twitter e non o viu, hubo aí unha, non sei como chamarlle, a verdad, unha Un chamamento, un hashtag. Sí, un hashtag, un chamamento de arenteirazo por parte da afición do Deportivo. Bueno, non sei se sabemos o autor principal do hashtag. O inicial, Pérez. digamos así. Cañita brava. No, o sea, a ver, yo al margen de, no, de estar en el espacio que nos toca y que aquí estamos para hablar del Arenteiro, al menos yo, tal vez es porque soy del Depor también, ¿no? En este sentido, pero bueno, yo me lo tomé, ¿no? Como un acto de comedia tuitera, que al final es a lo que estamos acostumbrados y que bueno, que yo por mi parte, encantado de todo aquello que abrace la comedia. Y esta es una de esas semanas que a mí me encantan, que no se dan demasiadas a lo largo del año, pero en las que los intereses de tanto del Depor como del Arenteiro confluyen en el espacio-tiempo de una forma preciosa y es que son, pues, oye, el rival directo ahora mismo que viene persiguiendo por la Copa es Unionistas y el rival directo que viene persiguiendo por el título es Barça B y parafraseando al filósofo Chicharito Hernández, soñemos cosas chingonas y esta semana va a ser preciosa. A ver, a verdad que se dan. A ver, eu estou contigo, evidentemente, eu tamén son aficionado do Depor e se disen eses dous resultados, pois sería unha semana soñada, digamos, no? E nada, o sea, se non queredes, solo para comentar o rollo este do arenteirazo que comentaban en Twitter, bueno, pois a xente da Coruña, no? Que empezaba a comentar de que o Arenteiro, bueno, pois facendo memes, facendo coñas, hai xente que igual non as tomou, bueno, pois non lle sentaron tan ben as coñas, outros sí. Pois bueno, pa iso está Twitter tamén, no? E de decir que onte a noite creo que chegou a trending topic, sexto trending topic en España, o hashtag arenteirazo, eh. Se di pronto así cas coñas, eh. Eu vi unha foto por Twitter rolando que poñía trending topic arenteirazo. Estamos vendo que dúas, tres publicacións que subiu entre onte e hoxe o Arenteiro, pois teñen algunha casi 100 contestacións, 100 comentarios de, bueno, pois eso, no? Unha ola de comentarios da Yo xente. veía el meme este, ¿no? A ver, De un tío eu memes dándole la moi bons, turra. Sí, hubo memes gloriosos, pero en relación a esto que decías, ¿no? Hay uno que es glorioso, hay un meme que es súper famoso, ¿no? Que es como un tío en una discoteca metiéndole una turra terrible a una tía y la tía así como mirando al horizonte en plan, puf. Y claro, el tío era Twitter Depor y la tía era el community manager del Arenteiro, ¿no? Y dije tal cual, ¿sabes? Nosotros que estamos acostumbrados, ¿no? Así a interacciones más bajitas, más normales y claro, el tipo, pues oye, me imagino que se despertó hoy a la mañana, entró en el Twitter del Arenteiro y tuvo que flipar. Entonces, bueno, ya solamente por eso, al menos este que habla, a favor y a favor de obra y lo dicho, que ese, si le queremos llamar arenteirazo o esa toma del Johan Cruyff, se hará. Yo no tengo dudas. Mestre, Bueno, queres opinar algo sobre esta ola tuiteira? Xa Aparte de sabedes mandar a mala miña mierda. opinión. O que me conoce un pouco conoce a miña opinión. Dame moita pereza este tipo de cousas. Non porque el cinismo e por nada. Estou de acordo con Gonzalo no da comedia, por a comedia o que sea. Aparte, eu, como me conocedes, sou bastante cachondo e non me importa. Ahora, sí que, comentámoslo antes, sí que noto certa condescendencia desde o aficionado medio do Depor, de que a ver se estes do Carballiño e tal van allá a Cataluña, nos botan unha man e tal. No, mira, ganade no campo que tendes que ganar, que tendes un presupuesto de 4.000 millóns de euros, estades na terceira categoría do fútbol español. Entón, poñedevos as pilas e deixadevos de gaitadas e de tal. Sen máis, non? Vamos a ver. Eu, máis que nada, porque me ofenden en certa, non sei, esa certa condescendencia, esa certa superioridade, non? Como non vas ter se eres unha cidade de 300.000 habitantes que estás competindo contra unha de 14.000 de 200 km de distancia? Entón, por eso non me fai tanto a gracia, que lle podo ver, eh? Podo entender que a moita xente lle guste, lle faga gracia, que se alineen os dous equipos da súa vida, que se confabulen para que nesta xornada máxica sumemos os dous de tres e sea todo fantasía e non sei, de exaltación da amistad, pero non lla vexo. Ponme máis ganar en Riazor que no Miniestadio. Tamén vos lo digo, eh. Ai, lo merecemos, tío. O sea, tú no sabes lo que fue, se lo puedes preguntar a Darío, se lo puedes preguntar a Fausto, tú no sabes lo que fue ese Arenteiro Depor, tío. O sea, Sí, no, claro. solamente por lo que sufrimos ese día, nos merecemos que este domingo lluvioso, que con un pack de 1906 bien frío aquí, tirado en el sofá, a las 5 más 3, a las 7 más 3, tiene que ser, tiene que ser, tiene que ser. Ya está bien de sufrir y ya está bien de comer mierda. Vamos para arriba, papá. Resumía moi ben un ausente, dicía: "Só Arenteiro". A ver si me van a echar del grupo. Nah, sen máis, sí que, bueno, xa que me imagino que os que están escoitándonos, pois querrán falar da altura do Arenteiro e non do Deportivo, pero bueno, o que dicimos. Sí. Hai que comentar o do hashtag. Sí. Esta semana que eso, sé que se dio ahí una conjura espacio-temporal que hizo que fuese así, pues nada, queda comentado. Y si queréis, pues podemos pasar ya a plantear el 11, ¿no?, que creemos que va a sacar Javi y saltamos a la porra y damos por cerrada esta previa. Sí. Que tamén hai que recordar que o partido do Arenteiro do domingo non foi o único que pasou do domingo. Sí, no, pero eso comentaba Darío que lo vamos a comentar después en sección Novas, dándole espacio y entidad en sí mismo, que es lo que merece esa buena gente. Para min é bastante máis importante que o partido do Depor con Unionistas, pero bueno. Home, ¿dónde va a parar? ¿Dónde va a parar? Faltaría máis. Entonces. Podemos entonces empezar a definir ese posible 11 de Javi King. Sí. Entendemos que en portería non hai duda, salvo lesión de última hora Diego. Penso que, pola miña parte, penso que na defensa tampouco haberá, bueno, decir que non hai sancionados para esta xornada, salvo o noso grandísimo delegado Chechu, que outro día foi expulsado. Chechu expulsado. Sei que querían No sé, aforrar un no sé billete qué pudo a Cataluña, pasar. que salía moi caro. Bueno, pues tal cual, tal cual. E nada, decir eso, que non hai sancionados e penso que na defensa seguirá todo igual por eses lares. Sí, bueno, o 11 que xa creo que xa todos sabemos de correrillo, que outro día creo que acertamos salvo de Pibe, non? Que foi unha baixa de última hora e eu diría Lo de que Tiago. entrou Cardero por el. Eu creo que Iván Ramos iba a ser titular igual. Non sei como vedes vos. Pode ser. Yo diría que sí, yo diría que sí. De hecho, bueno, comentamos, ¿no?, el tema de que sí que creíamos que Iván iba a ser de la partida y que el que parece que lleva una milésima, ¿no?, que va una milésima por detrás en esa carrera es Cardero. Es Cardero. Entonces, yo ahí sí que coincido. Y yo creo que donde nos equivocamos es que creo que dimos todos el doble pivote Marino Esquerdo y que entró Tiago. Entró Tiago, que sí. Comentábamos, ¿no? Que hace un muy buen partido, al menos en mi opinión. Y yo creo que el 11 va a ser muy, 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 muy parecido, ¿no? O sea, en ese sentido, porque yo creo que Tiago se merece una titularidad más. Estoy con Kai, que creo que el que va a salir del 11 en la línea de tres cuartos es Cardero. Y yo no sé si los últimos minutos espectaculares de Manín pueden hacer que haya dudas, ¿no? Y más en un partido como es el del Barça B, en el que presumiblemente va a haber que bregar muchísimo y que va a haber que correr detrás del balón. Yo no sé si Javi va a insistir con Cristian, que a priori sí que tiene un poquito más de gol, ¿no? Un poquito más de presencia en el área, o si va a optar por el trabajo y el esfuerzo de Manín. Sí, son as dudas máis serias, non? Estamos vendo que quen entra rinde vai po 11. Estamos vendo, en certa forma, unha meritocracia, non? Estamos vendo, comentámoslo de feito a semana pasada, os bons minutos de Tiago en Sabadell, que entra e a verdad que ten uns moi bons minutos que lle dan un respiro grande ao Arenteiro cando o partido se estaba poñendo un pouco loco, entra el e recupera un par de balóns e ten un par de accións de moito mérito, o que lle leva a semana seguinte a entrar directamente no 11. Non sei se Marino tiña algunhas molestias ou non, pero estamos vendo como os bons minutos desde o banco de Iván Ramos lle levan a ter xa tamén algunha que outra titularidade, e o gol do outro día demostra que é unha decisión acertada, a confianza que lle presta Javi. E estamos vendo tamén, Cristian Santos leva tamén un par de xornadas sen mollar, igual, pois está o que estamos falando, igual os bons minutos de Manín lle reportan réditos de cara a ser titular en Barcelona. Son así a grandes rasgos as dudas máis grandes. Yo creo que si yo fuese Javi, que evidentemente no lo soy, sé bastante menos que el de fútbol, para mí el delantero titular, para mí sería Manín esta semana. Siendo yo muy de Cristian por lo que está demostrando, creo que el partido es más para Manín que para Cristian este fin de semana. Pode ser que este contigo, eh? Pasa que eu creo que tamén No, Javi busca moito a Manín como reforzo para a segunda parte. Claro, pero esto también por traer a colación, ¿no? El comentario que hacíamos antes de que es el momento de la temporada en el que más efectivos tienes en el banquillo que están para sumar. O sea, si sacas el 11 que estábamos diciendo ahora, tienes en el banquillo a Vitra, tienes en el banquillo a Paul, que en determinados contextos está más que probado que está para sumar. Tendrías en el banquillo a Marino, que es un pelotero que lo sabemos todos. Tendrías en el banquillo a Cardero, tendrías en el banquillo a Marquitos, tendrías en el banquillo a Romay, que también en su rol y en los últimos minutos está sumando, y tendrías en el banquillo un rematador como Cristian Santos. Yo creo que no nos vimos en otra igual en toda la temporada de poder decir, mirar al banquillo, ver cinco o seis tíos que están para entrar al partido y sumar de verdad, ¿sabes? No, no como hubo en determinados contextos que, pues, que tuvimos que ver a Esquerdo jugando de central o tuvimos que ver a jugadores fuera de posición, cambios que decías: "No, es que Javi este cambio tardó mucho", y decías: Es que no hay nadie en el banquillo, no hay tal". Entonces yo creo que en este sentido, joder, estamos en un contexto en el que inmejorable, ¿no? Para afrontar estos últimos ocho partidos y para afrontar particularmente este partido. Porque un cambio de sistema non o vedes, non? Tendo en conta que sí que é certo hai moi bons equipos nesta liga e con moi bo trato de balón, pero ningún como Barça B, ningún che vai negar tanto a pelota como eles. E eles vanche Celta B, tal vez, los únicos que se pueden parecer. Perdón? Celta B. Celta B, digo, son los únicos que se sí. pueden parecer un poquito, sí. Sí, pero son xente que che vai negar a pelota, non igual certa superioridade no medio do campo, igual pode sacar un tribote de Marino, Vicente e Tiago. Non o vedes sacrificando un da línea de tres? Yo diría que no, porque creo que Chacón y Pibe son. Pregunto, eh. No, está bien tirada en el sentido de que, claro, si Javi se plantea un partido de decir: "Voy a contrarrestar lo que tengo enfrente o voy a potenciar lo bueno que hago yo", ¿no? Supongo que ese es el dilema y entiendo que es lo que quieres plantear ahora, ¿no? Pero yo creo que. Sí. Perdón, perdón. Sí, no, dale, Darío. No, digo que creo que ese cambio de sistema solo se daría se Javi tivese moi, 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 moi claro que esa fose a forma de contrarrestar ao Barça e que anularía por completo digamos, a salida e o xogo do Barça. Inda así, gostaríame que se arriesgue tanto fora da casa ante o Barça B un cambio de esquema dese tipo. Lo que sí que veo, que eso sí que tendría todo el sentido, es minuto 50, ganando 1-0 después de un golazo de Pibe por la escuadra, igual sí que te planteas ese tribotazo, incluso metiendo a Vitra ahí, ¿no? Para tener un perfil más defensivo. Pero yo creo que de partida vamos a salir 4-2-3-1 y a ganar el partido, creo. Non me gusta o término tribote, usei non máis que nada por ser un pouco gráfico, pero realmente sería tres estupendos mediocampistas, non son Lassana Diarra, Ah, ya. Vamos a ver, non son son xente con moi bo pé. Entendemos que podía o tamén chegado ao caso un dos media puntas retrasar unha posición e xogar nunha posición máis interior de volante en tareas defensivos, que xa o fan, no? Que xa no 4-2-3-1 sempre dan un pasiño atrás a axudar na recuperación, pero non o sei, igual nun ataque destes de entrenador verémolo. Non o sei, planteáboo para ver como vexeades vos e que o No, sí, está súper bien tirada. Lo que pasa que a mí me cuesta verlo por lo que te digo, porque creo, igual opináis diferente, pero creo que Chacón y Pibe son, si pueden caminar, van al 11, porque son intocables para Javi por méritos propios. Y claro, es que, o sea, me parece ciencia ficción pensar en sentar a Iván. No sé, tú eres entrenador también, de niño más pequeño está no sé qué, pero cuando un jugador tiene la flechita para arriba, al campo y lo que le dure, ¿sabes? Pero Iván tiene que ir al 11, entiendo que sí o sí. Sí, no, estou de acordo. Sí, a ver, bendito problema ten ahora Javi, non? Como comentaba Gonco, dispoñer de cinco xogadores aí nesa rotación e que calqueira deles che pode aportar perfectamente o que che poden aportar outros, pois bendito problema para Javi, non? Pero a verdade é que non sabería dicir, entendo que Pibe estará recuperado para este partido. Sí, falaban de algo transitorio, que era unha indisposición, non? Estomacal ou de gripe, algo deso, non? Sí. Entonces entendo que volverá ao 11 e despois, pois non sei, sí que é certo que está rotando e alternando bastante a Cardero con Iván e así. Non sei, eu incluso penso que eso depende máis digamos, da estrategia táctica que quere buscar aí Javi na parcela ofensiva e veremos. Eu penso que salirá con Cardero, eh. Veremos a Marquito, supoño, tamén no tramo final do partido, non o vexo tampouco para ser titular, pero chamoume moito a atención, non sei se vos o apreciastes así, que cando entrou no campo buscarono constantemente para dicir: "A ver se este chico topa", porque realmente a Real Sociedad B estaba defendendo bastante ben e con balóns altos para que baixara bueno, xa o dixemos, non, no pospartido, a fortaleza dos centrales deles era o Camará este, sobre todo, era unha superioridade increíble. La arrancada que hace Camará, atacando al fondo de Asun desde área propia, es que se le cuelgan encima, tal, o sea, alucinante, o sea, qué potencia física, eso, no sé, se lo vimos a Germán y tres más en esta categoría, ¿eh? O sea, alucinante. De aí houbo partido de Manín que cando entrou volveu un pouco loco, tuveron que cambiar o chico, eh? Tal cual. Sí, pero bueno, o que iba era o de Marquitos, non? Que pareceume que Que o Arenteiro, cando entrou el, sí que concentrou a maioría do ataque do Arenteiro, ou polo menos intentaron buscar prácticamente casi sempre a el. De feito, toparon un par de veces, notouse un pouco lento, non? Naquela falta que lle fan ao borde da área, que o están agarrando con dúas mans, que, bueno, que despois non pita polo que Non la sea, pitan, eso es. Pero sí que el, pues, tirou algún desmarque tal interesante, bueno, o que nos ten acostumbrados o bo de Marquitos. Pero bueno, a ver se entra un pouco en dinámica e podemos velo algún día antes de acabar a temporada desde inicio. Yo tengo cero dudas, pero cero, que una vez que Marquitos ha recuperado la camiseta de manos de The Dog y puede volver a competir, Marquitos, yo no sé en qué partido, yo no sé en qué contexto, pero va a ser importante en la lucha para el playoff. Va a tener al menos un momento de esos, porque es de esos jugadores de lo que hablábamos antes, que siempre, siempre está en la foto para bien, ¿sabes? Cuando ese golazo al Atlético de Madrid, siempre está. Es de esos jugadores que se pone cachondo en los grandes días y no tengo dudas de que va a sacar la chistera y quién sabe si, No. si será este fin de semana en el Johan Cruyff. A mí tamén me sorprendeu, xa para rematar co tema, cando o que dixo Caíña, no? Que 127 días despois entra un xogador, continuamente o estaban buscando, no? Pa crear o que fai el, non? Crear onde outros non crean ou onde outros non ven esa creatividade. E sí que me sorprendeu a cantidad de balóns que lle deron para que participase, non? E nada, veremos, eu estou seguro que no Cali Barcelona entrará, entendo que de titular non a nivel ritmo de competición, pero sí que na segunda parte vai entrar para aportar. Así que non sei se queredes pasar xa ca porra para ir rematando con esta previa. Dale, Kai. Sí, estaba pensando nos números da porra, que non hai forma, macho, non certo un. Outro día que dixen 2-1, non? E quedei aí a un gol. Pois mira, 1-2. 0-1. 2-3. Ojo. Goles, goles. Todo victorias pola mínima, o que pasa que eu creo que o Gonzalo é bastante máis plausible co 0-1. O Posible. 2-3. Yo veo un partido, bueno, que sé que hubo muchos errores defensivos y tal, pero veo un partido como el de Balaídos. Partido que va a tener fases locas de ida y vuelta de los dos equipos buscando el gol, demás, y creo que va a ser un partido de goles y que va a caer para nosotros. Eu espero que non, porque creo que no combate a corpo e aos puntos, creo que o Barça vai ter máis armas que a nós. Ahora, a partido control, a partido de 0-1 e tal, por oficio e polo que leva demostrado o Arenteiro últimamente, creo que sí que teremos máis posibilidades nun partido loco. Que creo que nunca nos quedamos de cara. Partido loco co Irún non nos quedou de cara, partido loco en Balaídos tampouco nos quedou de cara. Os partidos que hubo así de 3, 4 goles, salvo que os metámonos todos, que como foi o do Salamanca, que se ganou 4-0, non nos suele beneficiar o de ida e volta. Xa. Alguno tendrá que haber. Veremos, veremos. No, seguro, no, eu demais. Eu firmaba, eh? A mí, de feito, gustaría máis o resultado co do Darío, pero bueno. Claro, e firmaba bueno, devolver o que fixo exactamente o Barça B, non? Firmo ahora perder 2-0 na primeira parte e remontar 2-3. Eh? Hombre, ostras. Poca duda, poca duda. Por cierto, que comentaba por aquí, por cerrar ya de todo, que comentaba Pablo Marino, in Loving Memory, que el partido que parece que lo va a dar la TVG2. Entiendo que debe ser de estos partidos que consideran, ¿no? También lo hicieron cuando el Depor fue a Tarragona. Entiendo que en estos convenios que tienen entre autonómicas lo considerarán de un partido relevante, importante, y parece ser que lo van a dar a pesar de que sea en Barcelona. Pues mira, una, No, bueno, fora unha da casa alegría teñen que dado algúns, que depende dos partidos que haxa na casa de equipos galegos e así. Pues otro motivo más para que aumente Alxer. Igual de esos 3 millones te quedaste corto, Kai. Igual llegamos a los 4. Sí. O sea que entendo que a Galega terá o seu prime anual na tarde do domingo, non? Porque entendo que darán seguidos o Depor Unionistas e o Barça B Arenteiro. Asumo que sí, asumo que sí. Y va a ser precioso. Sí. Como era antes o fútbol de verdad, antes de que lle venderamos os dereitos a Asia? O partido dos domingos. 5, 7 e 9. Punto, pelota. A funcionar. Venga. A bombear balós. Pois non sei se queredes dicir algo máis ou pasamos xa a esa última sección de novas. Yo creo que vamos a saltar ya. Sí. Sí, no, xa tocamos casi todos os paus. Pois veña, vamos con esa última sección de novas e contamos o que pasou este domingo en terras mexicanas. Ojo aí. Ojo aí, eh. Separats tiren la canya a prop de la plaça d'Espanya, hipsters amb barba i ulleres s'han perdut per les cotxeres, apareixen quan és fosc, els lleoners ambulants i un camell fa l'agost. A l'estació de Sants, ex-bolingues reciclats, disfressats de runners, periodistes cremats que viuen de fer banners arribant a Ciutat Vella, cantautors que ja no canten i a la porta de l'Ovella quatre guiris no s'aguanten, aturats amb tres carreres, enxufats que només cobren regalets per les aceres, jubilats que maniobren policia, un carreró ara perdut el control amb un grup de percussió prop de la plaça del Sol perquè tombin els turistes, la Rambla l'han tonejat, ja no queden artistes, els músics han marxat, quatre xinos fent retrats, Canaletes ja s'allunya i no queden indignats a la plaça Catalunya. Quan es fan foscos els dies i deixem de ser esclaus, les tristors són alegries i obrim portes sense claus. Quan es mor la rutina a un racó de la ciutat, Barcelona s'il·lumina quan et tinc al meu costat. La de la setmana tràgica, la còdia, l'extra. Pois aquí estamos, última sección, sección de novas, como sempre, que as cousas máis jugosas da actividade verde semanal. E nada, creo que o primeiro evidentemente vai tocar. Bueno, non sei se queredes introducir un pouco o do domingo, non? Sí, bueno, é moi sencillo. O domingo houbo partido en Espiñedo, pero non foi o non acabou rematou ali a xornada. Certos colaboradores deste humilde podcast tuvemos O placer. a oportunidade e a Inmerecida. Perdón? Inmerecida oportunidad. Inmerecida oportunidade de degustar uns estupendísimos platos mexicanos que nos convidaron os vos amigos de donde, Gonco? Os amigos de Rincón Azteca. Sí, señor. Ojo, ojo, la producción de Darío. Qué maravilla. O sea, el tío hilando ahí como que lo más jugoso. Buah, increíble, increíble, increíble. Por fin, a la tercera fue la vencida. Después de dos fails absolutos de hacer promoción, esta vez lo conseguimos. Esta vez sí. Pues nada, como decía Kai, ¿no? Que el domingo, ¿no? Después del partido, pues estos tres que hablan con Milito y nuestro querido Carlos iba a decir de Escocia, nuestro querido Carlos ahora de Inglaterra, fuimos, ¿no? a degustar esta comida mexicana en Rincón Azteca, en la calle Marcelino Parrondo, enfrente del viejo Atlantic, allí donde muchos nos cogimos nuestras primeras borracheras y que nada, que joder, que fue un auténtico gustazo, lo pasamos genial, comimos súper bien y la verdad que nada, que para repetir y desde aquí máximo agradecimiento a los que son hasta la fecha, esperemos que haya más, Los primeros patrocinadores o la primera gente que ha querido apoyar este humilde podcast. Entonces, desde aquí un sombrerazo, un abrazo y os animamos a todos a que os paséis por allí a probar su comida porque merece la pena. De verdade que espectacular queda ese corto. A verdad que comimos estupendamente, os nachos, soñei o domingo con eles, foron increíbles, cenamos de maravilla, o trato foi exquisito e excelente. Súmome ao agradecemento de Gonzalo por esta estupenda velada que non se puido, como ben dicían os propietarios do restaurante, que non se pudo celebrar cunha victoria de Arenteiro, pero sin embargo fómonos para casa cunha sonrisa de par en par, porque que mellor forma de rematar o fin de semana o domingo a noite despois de ver un partido de Arenteiro que ir cenar a este local, o Rincón Azteca, que a verdad que foi xenial, sin palabras. Ali xa lle mandamos un bo postpartido, que estuvemos ali sin parar analizando todo tipo de aspectos deportivos e extradeportivos do partido. E nada, desde aquí súmeme a ese agradecemento, verdad que nos trataron de luxo e dá gusto, no? Pois que xente do Carballiño que nos escoita e nos apoia e que nos agradece sin nada a cambio, digamos, porque tampouco, o sea, nin nos pediron evidentemente nada a cambio, foi simplemente pois queríanos convidar para premiar o noso traballo que facemos aquí semanalmente e de verdad que eso é verdad que nos dá moita forza e moita alegría e xa che digo, pasamos aí un domingo a noite pois estupendo, comendo uns nachos que estaban riquísimos. Bueno, uns nachos, só falamos dos nachos como se solo coméramos nachos. Pero No, burritos, quesadillas, enchiladas. Enchiladas, postre, café. Comimos de absoluto lujo. Decir que en el momento no me di cuenta, pero que nuestro bien querido Milito comió unas enchiladas verdes, que también está bien hilado. Ahí Milito seguro que dijo: "Se va a hablar de esto, no voy a pedir unas enchiladas rojas, no, no vaya a ser". Se las pidió full verdes, ¿no? Como la camiseta de nuestro equipo. Y después, lo dicho, ¿no ves? Ya simplemente llegar, nos encontramos este reservado, un nivel de profesionalismo por parte de Rincón Azteca muy, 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 muy por encima del nivel de este podcast y de este que está hablando ahora mismo, ni os cuento. Entonces, la verdad que eso, que un sombrerazo, un placer. Estuvimos hablando, ¿no? Que también lo lanzamos ya, ¿no? Que estuvimos hablando de que en algún momento de lo que resta de temporada haremos también algún sorteo para nuestros espectadores, pues no sabemos aún en qué formato, ni si una cena, no sé cómo haremos, pero bueno, estar atentos porque esta colaboración no va a ser solamente puntualmente este domingo, sino que queremos extenderla lo que dure este podcast de referencia para el Arenteiro. Así que lo dicho, estad atentos y un milloncísimo de gracias. Sí, nada, xa pa non repetirse, agradecelo de novo e comentar que xa non só aí, tuve o placer de coñecelos tamén en Espiñedo, xa non neste partido, senón nalgún anterior e sempre apoiando, así como o resto de xente que nos para tamén para apoiarnos e felicitarnos polo programa, pois nada, graciñas a todo o mundo e que benvidos sean estos, non sei como chamarlle, apoios ou, bueno, pois este tipo de recompensas, no, que recibimos. Por poñer Sí, señor, moi agradecido. É dicir yo do Rincón Azteca que máis pronto que tarde estaremos, beberémonos e que estaremos por ali porque a verdad que quedei cun gran e con moi bo sabor de boca. Xa para rematar, a verdad que é moi significativa a imagen esa do cartel que nos tiñan aí preparado do reservado ca sudadera de todo mal de fondo. Sí. Que eu non quería dicilo, non quería dicir, pero vou ter que cambiar a sudadera por comprar unha de todo bien, Todo para bien. cando vaya ao Rincón Azteca. Sí. Es que además tal cual, es eso, es. No, a mí Tal parece cual. significativo co cartel do programa, non do podcast. Todo mal, bar da cantina. Sí, a verdad que se pode facer aí un sticker con esto, podcast todo mal. Exactamente. Sí. Podcast todo mal, Rincón Azteca todo bien. O sea, poca duda. Correcto. Exactamente. Pois non sei se queredes comentar algo máis, bueno, parte xa deixando un pouco o tema do que pasou o domingo nese post partido no Rincón, non sei se queredes comentar algo máis. Non, lembrar a clasificación, non, neste parón de Semana Santa que clasificou o filial do Arenteiro, non, Cuberín, non sei se comentastes. No, non comentamos, pois podemos comentalo, sí. Sí, era lo que nos quedaba, ¿no? Que el Arenteiro B, el Arenteiro Promesas, certificó su pase a cuartos de final de la Copa. Le toca uno de los rivales más duros. No sabemos si el partido se disputará en la Uceira o si le darán a los chicos el premio, tal vez, ¿no? De jugar en Espiñedo. Ojalá sea así y ojalá la afición verde responda como siempre, ¿no? Y podamos ir a apoyar a los chavales, ¿no? Que algunos de ellos puede que sean el futuro de nuestro equipo, ¿no? Sí, a ver se para ese eliminatoria, para ese partido conseguimos traer por aquí alguén do filial que seguro que pasamos aquí un bo rato e charlamos desa eliminatoria de Copa. Eso es. Nada, bueno, aproveitando esto, comentar que para ese partido teremos a bueno, algún componente dese Arenteiro Promesas, pero este venres estará na cadena SER, no Carballiño Deportivo, estará o capitán, un dos capitáns do Arenteiro B na nosa tertulia como convidado, e que nada, esperámonos ali a 1:30 todos os ointes para ter unha charla, non? Sí, Eso é, eu non a perdería. Total, que lo vamos a pasar guay seguro. Y nada, lo dicho, que el martes que viene volvemos, el martes que viene volveremos con el +3, el martes que viene volveremos siendo trending topic número 1 a nivel nacional y lo dicho, sonrían los niños y vamos para arriba. Por nada, se queredemos, entonces podemos deixar aí, deixamos o programa, non sei se queredes comentar algo máis ou é suficiente Listo. por esta semana. Por mí é suficiente. Eu gústame deixar un pouco algo para guardarme algo para a semana que ven. Bueno, pois veremos que a ver que agarda o mestre pa semana que ven, que se ten escondido por aí. Sí, tenemos moito que comentar, entón, pois vamos guardar uns minutiños para a semana que ven para non agotar a audiencia. Vale, perfecto entonces. Bueno, rapaces, pois nada. Aí queda o programa, vémonos a ver este domingo que pasa en terras catalanas, veremos aí Arenteirazo ou no, como lle gusta ao Caíña. E comentarémoslo como sempre o martes que ven ás 9 e recordade, como acabamos de comentar, que este viernes antes do partido tamén teremos aí unha pequena tertulia deportiva a ver que contamos na cadena SER, que sempre hai algunha cousiña tamén nova que pase durante a semana. Veña, rapaces, vémonos. Veña. Gracias. Vémonos, chao, chao. Milito, topo. Igual, igual.